límites de Obama. Moitas son as esperanzas depositadas en Barack Obama, tanto pola sociedade estadounidense como pola comunidade internacional. Tras os 8 anos de mandato de George Bush, a demanda dun cambio de rumbo na superpotencia adquiriu dimensións universais ante a desfeita suxerida por unha xestión nefasta en múltiples sentidos. Agora ben, que se pode agardar realmente de Obama? É imaginable un cambio sustancial na política estadounidense? A delicada situación da súa economía urxe medidas que van máis alá do conxuntural e que en moitos aspectos deberán consensuarse con outros polos relevantes da economía internacional. Non poderá actuar en solitario, nin tan siquiera prescindindo do parecer de algunhas economías emerxentes. Ese procedimento está en marcha e, como el mesmo dixo, imporá igualmente un maior nivel de intervencionismo do poder público que, en calquera caso, será transitorio tanto pola necesidade de asegurar a complicidade republicana como por propia convicción. Matices aparte nese debate, a maior novidade podería centrarse nunha nova orientación do social, onde aprema unha auténtica revolución que abra outro tempo na concepción do benestar e do papel do poder público na sociedade estadounidense. Os outros súbditos agardamos máis cousas de Obama, en especial un maior compromiso coa defensa da legalidade internacional e o multilateralismo. Pechar Guantánamo ou encarar as relacións con Cuba, eliminando o bloqueo e aceptando un diálogo directo coas súas autoridades, serían medidas audaces que irían máis aló do estritamente simbólico. Non obstante, o epicentro da súa acción política garda relación no conceptual co abandono do uso da forza como instrumento da política exterior. Hillary Clinton deixouno en claro na súa comparecencia ante o Comité de Relacións Exteriores do Senado. Certamente no seu equipo, como sinalaba Sanger no Herald Tribune do pasado 2 de decembro, predomina o consenso sobre a necesidade de primar os instrumentos non militares fronte ás ameazas non convencionais. Tanto ela como Obama amosaron, por exemplo, a súa disposición a negociar con Irán cun formato que pode ser bilateral ou multilateral, a imitación do instrumentado por China no diálogo hexagonal a propósito de Corea do Norte. Non obstante, compre ser cautos. A mesma Hillary ten amosado en máis dunha ocasión a súa predisposición a botar man da forza de selo caso e non só como derradeiro recurso. Manter a Robert Gates, nomeado por Bush, como secretario de Defensa, abre a porta ao escepticismo, se ben é moito máis multilateralista e moderado que causou por decesor Donald Rumsfeld. En 2004, Gates copresidiu un grupo de estudo que xa recomendaba tratar directamente con Irán para discutir o seu programa nuclear civil. O conselleiro de Seguridade Nacional, James Jones, é un próximo en ideas a Colin Powell, e se algo destaca na súa biografía recente é o feito de ter sido criticado polas autoridades israelís por consideralo pouco favorable ás súas teses. Claro que en Tel Aviv sempre contarán co aval do xefe de gabinete Ran Emanuel, voluntario no exército ás ordes de Ehud Barak cando a Guerra do Golfo en 1991, e a quen pouco se creen as promesas de neutralidade no conflito que dinamita a cada paso a paz en Oriente Medio e no mundo. Por último, con Susan Rice á fronte da representación ante Nacións Unidas, semella indicar unha visión menos instrumental e máis cooperadora con este organismo, sempre na picota pola súa parálise cando as tensións medran, enlodada nos vetos duns e doutros. En suma, a pesar de que no seu equipo conta con figuras procedentes de varias administracións, con republicanos e demócratas, a orientación básica suxire un relanzamento da política exterior baseado nunha inversión das prioridades e métodos que agora primarían unha diplomacia máis doce e centrista orientada a mellorar a imaxe de Estados Unidos no mundo enteiro. Certo cambio, por outra banda, parece inevitable ante o evidente fracaso da estrategia seguida por Bush e mesmo de ben unha necesidade imperiosa como consecuencia da desfeita económica que obriga a esta nova administración a explorar outros camiños e tácticas. De ser así, permitirá acentuar a cooperación con outras potencias e relanzar o multilateralismo, confirmando pasos novos na configuración dun mundo multipolar.
Por outra banda, o gasto militar estadounidense é insoportable, ou se representa máis do 55% dos gastos militares mundiais. Nunha mensaxe recente aos congresistas, Gates reclamaba un aumento orzamentario de 70.000 millóns de dólares para afrontar os retos inmediatos en Afganistán, Irak e a guerra antiterrorista global. Redistribuir o gasto público resulta indispensable para cumprir as promesas feitas no eido social, e iso afectará ás guerras en curso e aos proxectos que máis tensionaron as relacións con países como Rusia ou coa propia Unión Europea, onde moitos estados recean do programa de defensa antimisiles. En parello, esa estrategia obrigará a Europa, moi especialmente, a asumir maiores compromisos financeiros e de persoal nas accións globais da OTAN. Pero o principal límite de Obama radica no propio obxectivo do cambio que impulsa, é dicir, a restauración do liderado de Estados Unidos no mundo, o que obrigará a defender a ultranza, sen máis limitacións que as derivadas das propias carencias, os intereses estadounidenses, con posibilidade de entrar en conflito con outros actores se non se acompaña dun novo enfoque e sinceros esforzos de consenso. Por outra banda, calquera asuste a baixa neste sentido só liviantará aos poderosos lobbies do armamento ou do sector petroleiro moi beneficiados pola política aplicada nos últimos anos. A realidade estadounidense e mundial impón unha nova política. Demostrouse que a forza, mesmo cando é aplicada polo exército máis poderoso do mundo, é inútil fronte a tensións políticas que reclaman solucións de idéntica naturaleza. Aceptar con sabedoría e intelixencia o abandono da agresividade e comezar a respetar os intereses de todos podería acabar por beneficiar os intereses de Washington, pero iso require unha enorme amplitude de miras e desprenderse da lógica que imantou as décadas que cimentaron o imperio estadounidense. Ese tempo pasou e non será doado de aceptar.